Preto de 400 coches estiveron á venda esta fin de semana no Salón do Vehículo de Ocasión de Ourense, unha feira organizada pola Asociación de Concesionarios para liberar en stock antes de que remate o ano. Cristina do Río. É unha das feiras máis exitosas de Ourense pola posibilidade de mercar un coche a un prezo máis asequible que no mercado convencional. Aquí hai vehículos que van desde os 8.000 euros o máis barato ata os 70.000 o máis caro, pero a media sobe dos 20.000 euros. Hai unha trintena de marcas de 15 concesionarios e polo que podemos observar esta tarde ata aquí achegouse xente de distintos puntos de Galicia. Desde Vigo chegou esta familia á procura urxente dun coche a bo prezo. Ya estamos casi un mes sin coche y nos hace falta ya. Y bueno, como nos enteramos que había lo del salón aquí y ahora vimos uno y bueno, vamos a ver si llegamos a un acuerdo. Están ultimando a compra. Tras visitaren o salón, a idea que traían inicialmente foi mudando. En principio eléctrico no entraba mucho en sus planes, pero ahora vimos uno que le gustó y bueno, estamos ahí. Levan un coche 100% eléctrico, unha das opcións que promoven os concesionarios á vista dos cambios que se aveciñan. Etiqueta cero emisiones sempre, xa sexa un coche híbrido enchufable, un coche eléctrico, o futuro, sen ningún tipo de dúda. Ahora que en Vigo e en Ourense van por etiqueta cero e tema cero emisiones, pois é a mellor decisión sempre. Preto de 400 coches de ocasión, kilómetro cero e segunda man, dunha trintena de marcas distintas e a prezos que oscilan entre 8.000 e 70.000 euros, son as cifras deste salón onde o aforro é o que máis buscan os clientes. Principalmente vense a precio. Ven a buscar precio e, obviamente, calidade. Ao final sempre a marca sempre nos deixa un poquinho máis de marxe nos coches, é unha oportunidade realmente moi favorable como para facerse por un coche. Un dos compradores aforrará a maiores 6.000 euros por un sorteo que organizan os concesionarios para animar as vendas.